Malia que se trataba dunha obra con financiamento dende hai tempo, a irrupción da pandemia e os retrasos nos permisos motivaron que non puidese estar rematado ata o de agora o tan demandado saneamento no lugar do Campiño. Era unha obra necesaria, acaba de comentar o arquitecto técnico municipal que tamén leva abastecemento de auga. Estamos próximos ás redes de saneamento principais, pero como aquí había unha pequena vaguada onde estaban a cota desfavorable, pois non podían conectarse a ninguna das dúas redes, a do Castro ou a que vai pola C305. Entonces é necesario poñer un bombeo aquí para poucas vivendas, pero conseguimos levarlle un servicio básico a pouco a pouco a toda a ciudadanía, non? Que é o que se pretende dende o Concello. Os traballos supuxeron un investimento próximo aos 80.000 euros e foron executados con cargo aos fondos municipais. Estas obras foron adxudicadas á empresa Excavaciones Nima por un valor de 73.646,60 euros que van a cargo das arcas municipais. As redes de abastecemento e saneamento xa están rematadas e tan só queda pendente a conexión eléctrica para o bombeo e as acometidas nalgunhas vivendas. Con respecto ao abastecemento, a tubería que se instalou foi de polietileno de alta densidade, un PE100 de diámetro exterior 75 mm, 2 pozos de rexistro e unha arqueta de rexistro. E con respecto ao saneamento, puxéronse dous tipos de tuberías, tubería de PVC SN4, tubería de polietileno de alta densidade, un equipo de bombeo, un cadro eléctrico con autómata, pozo de bombeo e 8 pozos de rexistro. A actuación dará servizo a unhas 5 vivendas existentes na zona e as futuras construcións, posto que a maior parte das fincas son edificables.